Fala galera, hoxe eu vou contar máis unha historia do Jimmy, aquele peicueno arqueiro que todo mundo já coñece aquí do canal. Sabemos que es manino aprontou desa vez? Ele teve a brilante idea de construir unha trila de bike no matino atrás de casa. E nao é acentuada que ele botou a mao na masa mesmo, pasou horas e horas trabalando, arrastando galos, limpando o camino, facendo as curvas, un verdadeiro enxeneiro mirin. O Jimmy nao desistiu até conseguir facer a trila perfeita dos seus sonos. E claro que, depois de tanto esforzo, ele precisaba testar ese a obra prima, né? Foi unha diversao só, subindo, descendo, facendo manobras. Mas como todo aventureiro de primeira viaje, noso amiguino acabou levando algúns tombos. Nada grave, só aquelas quedas básicas que facen parte do aprendizado. Mas aí vem a parte boa da historia. Todo empolgado con ese unha aventura e coberto de barro da cabeza aos pés. O Jimmy esqueceu completamente que a casa estaba limpina. Entrou correndo pela porta feito un furacao, deixando un rastro de lama por onde pasaba. Voces conseguen imaginar a cara da mae dele cando vio aquilo, pois se acentuada. A diversao acabou rapidino e o peicueno aventureiro ganou unha nova misao. Limpar todo o chao da casa, e nada de voltar pra trila até deixar tudo brilando. Mas sabe o que é acentuada máis legal? O Jimmy aprendeu unha lisao importante, diversao e acentuada ótimo. Mas precisamos respeitar as regras da casa e pensar antes de agir. E que a ele sempre limpa os pés antes de entrar en casa, depois das súas aventuras. E aí que máis ja pasou por unha situación parecida. Conta pra gente nos comentarios. Se voce curtiu esa historia do Jimmy. Non esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. Ten moito máis historias divertidas por vir. Até a próxima, turma. Un abrazo do Jimmy e meu tamén.